Muy buenas noches, señoras y señores, y bienvenidos a una nueva edición de Galicia Opina. Les presento a los invitados que me acompañan esta noche. Está con nosotros en representación del Partido Popular de Galicia la señora Marisol Piñeiro. Muy buenas noches. Buenas noches. Bienvenida Gracias. a Popular Televisión. La señora Piñeiro es diputada en la Cámara Autonómica Gallega. En representación del Bloque Nacionalista Galego contamos con la presencia de Francisco Jorquera, diputado en el Congreso en Madrid. Buenas noites, benvido. Hola, buenas noites, moitas gracias. Que debo decir, exdiputado ou diputado en funciones? No meu caso pode decir diputado, porque ainda que se disolveron as Cortes, como é público e coñecido, eu sou membro da Diputación Permanente, polo tanto non perdín a miña condición de diputado. Espera renovar su cargo, señor Jorquera? Espero, encabezo a lista do Bloque Nacionalista Galego pola provincia da Coruña, e, lóxicamente, nos concurrimos a estas eleccións coa aspiración lóxica de incrementar o noso apoio electoral, o noso apoio popular, e, polo tanto, teño a aspiración de intentar seguir representando dignamente a Galiza no Congreso dos Diputados na vindeira legislatura. Pues si es así, le deseamos lo mejor. Muchas gracias. Y con nosotros está también en representación del Partido Socialista de Galicia, su secretario de organización, el señor Pablo García. Encantada de tenerle con nosotros. Muy buenas noches y bienvenido a Popular Televisión. Y también está con nosotros en otro set nuestro compañero de redacción Marcos González, quien nos transmitirá las sugerencias, las preguntas, las inquietudes de nuestros espectadores. Buenas noches, Marcos. Hola, buenas noches a todos. Pues aquí estamos analizando los correos que han ido llegando a lo largo de la semana a la redacción de Popular Televisión. Hay temas que se repiten, como las cercanas elecciones, pero también aparecen otros nuevos que iremos viendo, como siempre, a lo largo de la noche. Bien, muchas gracias, Marcos, y como siempre, tres temas centrarán el debate de esta noche, tres temas que marcan la actualidad. Esta semana han quedado disueltas oficialmente las Cortes Generales. Se pone fin de esta manera a la 9ª legislatura de la democracia. Las relaciones entre el Gobierno Popular de la Xunta de Galicia y el Gobierno Central de Zapatero no han sido un camino de rosas. Ahora toca hacer balance. Es esta también una semana decisiva para Nova Caixa Galicia Banco. Antes de este viernes, el Banco de España tiene que ponerle precio a la entidad gallega. Mientras tanto, el debate parlamentario de ayer ha estado marcado por el cruce de acusaciones entre el presidente de la Xunta y los líderes de la oposición sobre el nuevo modelo financiero gallego. Y la tensión en el PSDG por la insistencia del jefe de los socialistas de Vigo, Abel Caballero, en mantener a Carmela Silva como concejala y posible senadora es evidente. Pachi Vázquez ha sido rotundo. En su partido, el lema es una persona, un cargo. Sin embargo, en el sur le desafían. El caso vuelve a poner sobre la mesa la polémica sobre si los políticos deben o no acumular cargos públicos. Conflicto por el catálogo de medicamentos, tensiones y enfrentamiento por los fondos de compensación y, por supuesto, el AVE a Galicia son los grandes temas que han centrado las relaciones entre el Gobierno central y la Xunta de Galicia en esta legislatura. En el siguiente informe hacemos balance. La segunda legislatura de Zapatero toca a su fin, es el momento apropiado para hacer balance. Desde luego no ha sido una legislatura tranquila, crisis económica, reforma laboral, presiones desde Europa. La situación ha sido tensa en el Congreso, pero a nosotros nos interesan sobre todo las tensiones existentes entre el Gobierno estatal y el Ejecutivo Autonómico de Galicia. Unas tensiones muchas veces derivadas de las dificultades económicas, pero otras muchas provocadas por los encontronazos ideológicos entre dos administraciones de distinto signo político. Uno de los conflictos más sonados lo provocó la financiación autonómica. Feijóo se quejó del nuevo sistema que, según él, perjudicaba a las comunidades con menor peso demográfico. Además, la famosa deuda de 2.600 millones de euros al Estado y la petición de Feijóo de que fuese aplazada alimentó el enfrentamiento entre el Estado y Galicia. Otros temas controvertidos fueron los plazos del AVE prometidos por Fomento, el apoyo del Gobierno al Año Santo, el catálogo de medicamentos gallegos recurrido por la Abogacía del Estado o, más recientemente, la aplicación del impuesto de patrimonio. Por todos estos conflictos, el Partido Popular de Galicia hace un balance muy negativo de la legislatura socialista. Mais alodo moitas cousas de política
xeral, que son claramente criticables a este goberno, en relación co desemprego, a xestión da crise, etc. En relación específica coa nosa comunidade autónoma, pois o balance é bastante cativo, digno de reproche por los electores. La segunda legislatura de Zapatero también es criticada por el bloque nacionalista gallego. Según los nacionalistas, la única razón por la que no se sienten decepcionados es porque nunca tuvieron muchas esperanzas. Esta segunda legislatura, todas aquelas promesas ou todas aquelas esperanzas, por pequenas que fosen, desapareceron especialmente a partir dunha noite de maio, dun venres de maio do ano 2010, cando a virase xa foi completa. Que os mercados o teñan na súa gloria, que os mercados desde logo lle dean o retiro polo que leva traballando xa bastantes anos. Entre tanta crítica, los socialistas gallegos se quedan solos en su defensa del gobierno saliente. Para ellos acaba una etapa que destacó por una inversión en Galicia sin precedentes. Bueno, la legislatura ha estado, evidentemente, esta última legislatura marcada casi todo el tiempo por esta crisis económica, por los tiempos impuestos por la crisis económica. Les pediría a todos un balance general sobre estos últimos años de gobierno de Rodríguez Zapatero. Le cedo primero la palabra al señor Rodríguez. Usted ha sido testigo directo desde el Congreso de esa legislatura, tiene una visión tal vez peculiar o particular, ¿no? Sí, nos facemos un balance moi crítico do que representou esta legislatura. Creemos que as políticas económicas que se están articulando para facer fronte á crise económica se están revelando total e absolutamente ineficaces para sair da crise e ademais se están traducindo nunha serie de recortes en materia de políticas sociais que están ameazando incluso a propia cohesión social e está facendo que os custes da crise recaia sobre todo nos sectores máis desfavorecidos, nos sectores populares. Creemos en particular que quizás o dato máis chamativo desta legislatura sexe o xiro que dá o Goberno Central en maio de 2010, onde reorienta por completo as súas políticas, pasando a practicar unhas políticas que nada teñen que ver cos compromisos programáticos cos que o Partido Socialista concurriu ás pasadas eleccións e asumindo as políticas que en todo o mundo defenden os sectores ultraconservadores, os sectores ultraliberais, os defensores dun modelo económico que precisamente é o que está detrás desta crise económica. En o que atinxe especificamente a Galicia, eu diferenciaría dous aspectos. Creo que é certo que nesta legislatura, na legislatura pasada, no período Zapatero, para entendernos, houve un incremento importante no investimento en Galiza. Creo que tamén é certo que o Bloque Nacionalista Galego contribuiu a ese incremento a respeito do período anterior, do período Aznar. Simplemente aporto un dato. Unha cuestión que o BNG foi o primeiro en plantexar como a demanda de que o investimento en materia de infraestructuras en Galiza represente como mínimo 8% do total, 2 puntos máis do que nos corresponde por población para corrixir os déficits que temos acumulados nesa materia, no seu momento foi ridiculizada por todas as forzas políticas que operan en Galiza e hoxe en día todas as forzas o asumen e de feito os orzamentos xerais do Estado tiveron sempre en conta este requisito nos últimos anos. Pero creo que é xusto recoñecer que houve un avance nos investimentos en Galiza, inda que non foi un avance suficiente para que se cumpliran os obxectivos previstos en canto á execución das infraestructuras principais. Creo que é evidente que o AVE xa non chegou no ano 2012, que era a data inicialmente comprometida, dificilmente vai chegar no 2015, a modernización do resto das infraestructuras ferroviarias en Galiza é unha asignatura aínda pendiente, polo tanto non foi suficiente para cumplir cos compromisos que no seu momento se adquiriron, pero somos moi críticos ca desatención a sectores económicos que para Galiza son básicos. O goberno español desaproveitou por completo a presidencia española da Unión Europea para conseguir, por poñer un exemplo, que se renegociasen os límites que dificultan o desenvolvemento das capacidades productivas dos nosos hosteleiros públicos, que se revisase unha política de reparto das cuotas de mercado que claramente perxudicial para a nosa pesca e para o noso sector leiteiro, desubindo incluso en moitas ocasións mandatos do propio Congreso dos Diputados que tivo a este respeito pronunciamentos unánimes, pronunciamentos inequívocos. Creemos que a atención a sectores económicos básicos da nosa economía
Coruña pois brillou pola súa ausencia nesta legislatura que xa tocou o seu. El Bloque está decepcionado. Decepcionado non é a palabra porque tampouco tiñamos grandes expectativas, pero en calquer caso constatamos que hai graves incumplimentos. Moi ben. Señora Piñeiro, su valoración. Ben, Lo bueno e lo malo, de maneira moi resumida. Ben, a ver, vamos a comenzar, como me corresponde, pois probablemente polos incumplimentos, polo malo. Neste sentido, pois, concordo e enlazo co último que dixo o compañeiro do Bloque Nacionalista Galego, que hubo un gran desaproveitamento desa oportunidade que supuña a presidencia do Consello da Unión Europea en temas fundamentales para Galicia, como son o sector do naval, para Fene, para Navantia, que suporía un pulo moi importante en esta época de crisis e o mesmo cos outros sectores como a agricultura e a gandería, o mesmo o sector vitivinícola, pero a parte de que xa todos, coñecido por todos, do momento de crisis que estamos a vivir, da influencia negativa que pudo ter as políticas económicas adotadas desde un principio polo goberno de Zapatero, que se negou a ver esa crisis que todo o mundo vía, pero que el quixo tapar, digamos, de algún xeito, esas contradicións que logo vía brotes verdes, que logo xa salíamos e que ao final non damos salido, estamos en esta situación que estamos, para con Galicia foi malo e nefasto desde o primeiro día en que había aprobado un plan Galicia que iba a supor un pulo importante despois da dramática situación que se vivira co Prestige e que a día de hoxe se reflexou en aquel, vamos a chamarlle desgraciado, comentario da entonces ministra de Fomento Magdalena Álvarez, pois nomeando e chamándolle Plan Galicia de merda. Entón, a ver, tampouco vayamos tan alá, tampouco pensemos que fomos eso para Zapatero, pero que é unha forma de ver o que podía supor Galicia nos plans para este goberno de Zapatero, reflexado, bueno, en outras cousas que xa saliron á luz, que decía moi ben vostede, o que nomeou Francisco. Señor García, supongo que no comparte la mayoría de las valoraciones que hacen sus compañeros. Que non comparto casi ningún, ou ninguna, non? Eu creo que, sobre todo, para que os espectadores, porque podemos enzarzar aquí no debate típico e tópico de que cada un manteña a nosa liña, eu creo que temos que centrar ou mirar sempre isto de, sobre todo, tal como se plantexa o debate, a relación do Goberno Central con Galicia, non? Hai dúas partes, que é un balance da legislatura do Goberno Central, e a segunda parte que é a relación, ou que nos pode afectar máis directamente aos galegos e as galegas, digamos, de como inversión ou como leis ou como medidas que se tomaron e que nos afectan fundamentalmente ou dunha forma importante a Galicia. Eu creo que se decía, porque ao final sempre nos podemos enzarzar coas cifras, eu creo que si hai unha cousa, que é que no peor momento económico dos que recordamos nos últimos, non sei, 80, 100 anos, en todo caso aí hai discusión, pero en moitísimo tempo, nos peores momentos, Galicia recibeu a maior inversión, é unha inversión histórica que se fixo en Galicia, en materia, por exemplo, e antes o señor Jorquera o decía, de infraestructuras. E máis, unha inversión que supera, como ben el decía, as pretensións incluso que nun momento dado os máis ousados podían facer, posto que estábamos acostumados sempre a recibir moito por debaixo do que nos correspondía. E o que é grave, o tempo será testigo, e seguramente tamén para xulgar esta época de goberno de Zapatero, esta última legislatura, pero en todo caso a época de Zapatero, haberá que lle poñer perspectiva histórica. Seguramente, por desgracia, en anos, e incluso eu me atrevo a decir casi que en décadas, seguramente non volveremos a contemplar e a ver unha inversión en materia de infraestructuras, unha inversión a nivel de cartos, a nivel de cifras, tan importante en un período tan curto de tempo. Por dar algunha cifra, digo, eu intento sempre lonxarme das cifras, porque senón é un batiburrillo, pero se hai unha cifra, desde o ano 2009 en Galicia se invertiron en materia de infraestructuras, o Ministerio de Fomento concretamente, 3.500 millóns de euros. Por comparar, porque para saber se algo é bo ou malo regular temos que comparar.
nunha época máis longa, un pouquinho máis longa, que foi os 8 anos do goberno Aznar, se metiron 3.000. É dicir, co cal, pois aí temos unha diferencia. Solo en 2 anos, nos últimos 2 anos, en Galicia se inverteu nos ferrocarrís, na liña de alta velocidade, 1.470 millóns de euros. Non fai falta que o de cifras, calquer cidadán ve ou pasa. Temos os 3 aeroportos en fase de remodelación, de ampliación, de mellora. Temos os portos galegos tamén todos en fase de expansión, en fase de mellora. Por non ceñirnos só ás obras, eu creo que tamén temos que analizar se un goberno foi bo ou malo por aquelas medidas que puxo en práctica. E esas medidas adaptadas, lóxicamente, ao momento que vivimos. E o momento era moi complicado, e o momento é moi complicado. E o goberno, de alguna maneira, o goberno Zapatero, que fixo foi primar e antepoñer, de alguna maneira, a axuda a aqueles máis desfavorecidos, por moito que se diga, como a medida da ampliación, no momento en que máis parados temos e no momento en que máis cobertura salarial temos. E só por apuntar por cousas que se dixeron, de desaproveitar, por exemplo, por sector agrícola o tema da presidencia europea. Eu creo que falar deso é dicir, si falamos os gandeiros e os agricultores, hai política agraria comunitaria, entre outras cousas, porque houve presidencia española europea, porque estaba en discusión. Se falamos do sector vitivinícola, desde logo, o que non podemos facer é aplicar o modelo de Rías Baixas, onde temos as uvas sin recoller. Se falamos do Plan Galicia, o que había era carteles, non había un duro. Bueno, tenemos que un poquito agilizar los tiempos, lo siento, pero una horita se hace muy rápida. Si les parece, vamos a conocer la opinión de los espectadores. Marcos, ¿cuáles son esas preguntas, por favor? Pues esta semana nos toca hablar otra vez de elecciones. La verdad es que se nota bastante la cercanía de las generales cuando analizamos los correos que nos han ido llegando a Popular Televisión. En concreto hemos decidido destacar el correo de Marta González, que afirma estar cansada del cruce de acusaciones, descalificaciones e incluso insultos que se produce entre los partidos políticos cada vez que llega una campaña electoral. Esta espectadora quiere saber si creen posible que se invierta esta tendencia en el futuro y que los partidos políticos se limiten a confrontar sus ideas. Bueno, si escuchamos en el Congreso, ¿no? y en el Parlamento de Galicia también duras acusaciones entre los políticos, precisamente a la hora de hacer este balance de este periodo, ¿no? Difícil y muy complicado, cuando todavía no se ha cerrado en realidad. Se acaba una legislatura, pero la historia continúa y me temo que la crisis continúa, ¿no? Los oyentes, los espectadores están preocupados por esa crispación que se está incrementando a lo mejor. Sí, pois eu comparto a preocupación que manifestaba esa espectadora. Usted lo comentaba antes de empezar el programa, precisamente. Me confundo, creo que é desexable que a hora de debatir, como estamos debatindo neste programa, expoñamos cada unha as nosas ideas, as nosas propostas, formulemos tamén as críticas necesarias, porque a política tamén é unha confrontación democrática de distintas visións e de distintos proxectos, pero que o fagamos sin descalificacións e o fagamos con total e absoluto respeto. Desde logo, no que a min afete o que afeta a campaña que vai facer o BNG, teña vostede a seguridade de que vai ser unha campaña moi didáctica, moi pedagóxica, moi propositiva. Vamos a fuxir desas saídas de tono. Que penso sinceramente, sempre entender situar a pelota noutro tellado, que moitas veces, a hora da verdade, as políticas no económico, porque non me gusta ser simplista, non discuto que o Partido Popular e o Partido Socialista teñan sensibilidades distintas, pero as políticas que están articulando para facer fronte a esta crise económica son tan coincidentes que eso lles leva a sobreactuar a hora de manifestar as diferencias precisamente porque no fondo son coincidentes. E creo que estes días, por poñer un exemplo, que as acusacións mutuas de a ver quen recorta máis, a ver quen é o campeón dos recortes e a ver quen practica máis recortes sociais, estamos tendo unha constatación disto. Moitas veces esa coincidencia de fondo leva a unha sobreactuación excesiva. E creo que en política non é bo sobreactuar. É importante tratar aos cidadáns como persoas adultas, persoas que teñen criterio propio, expoñer con respeto as ideas, expoñer con respeto as propostas e formular as críticas necesarias, pero sempre desde o respeto hacia as outras posicións. Hablábamos hace un momento de balance.
efectivamente con toda la cortesía y educación del mundo, pero hay que definir también responsabilidades. Es decir, el ser educados y correctos no implica tampoco señalar quiénes son los responsables de una situación, ¿no? ¿Dónde está el límite? Es decir, ¿cuándo se convierte esto en una acusación casi personal? Es decir, has sido tú, ¿no? Del culpable de esto fuiste tú, no, y tú más. ¿Dónde está el límite? Bueno, eu penso que hai veces que tamén o que sale aos medios, o que se ve, é ese momento tamén no que despois, tras unha discusión que pudo haber sido a mellor constructiva e de onde se pudo haber sacado cousas en positivo, aínda que a veces os políticos casi nos dá un pouco de reparo ou de medo en decir, oye, pois, no que dixestes, en parte podo estar de acordo contigo, nós temos unha parte tamén da culpa de que intentamos buscar sempre o elemento diferenciador para que digan, non vai a ser que o meu votante pense que eu estou de acordo co que dixeron os demais. Eso non é un pecado, non? Non, que estén de acordo nos partidos non é un pecado, non? Non é un pecado, pero que parece que hai veces, e ao mellor hai certos políticos, non digo que non, que o que buscan é precisamente ese elemento diferenciador, porque queiramos ou non, somos un pouco igual que os medios de comunicación coa audiencia, pois nós somos tamén un pouco secada, a ver, non esclavos, pero sí pendientes do voto e que non che relacionen ao millor coas políticas que fai determinado partido. O límite está cando se chega a unha confrontación realmente persoal ou xa se sale de ton as palabras, xa se salen do político, xa se sale das propostas, xa se sale da crítica constructiva e se entra pois en outro terreo máis persoal. Usted, señor García, cree que la campaña vai ir crecendo con respecto a isto? Eu creo que si está claro que si os cidadáns teñen, ou moitos cidadáns teñen esa percepción de non, se que algo estaremos facendo mal, sin dúbida ninguna, co cal tenemos que facer autocrítica. Pero tamén teño que decir que eu cos políticos que habitualmente coincido, os políticos ao fin e ao cabo non somos extraterrestres, nin somos un ente abstracto, senón que formamos parte da sociedade. E, polo tanto, nos podemos mover nunha estadística bastante similar a que se falamos de mecánicos, ou falamos de albañiles, ou falamos de médicos, ou falamos de xornalistas. Eu creo que si hai excepcións, pero eu os grandes debates que vexo e que asisto, e como ben decía a compañera do Partido Popular, pode haber 30 minutos de debate constructivo e de discusión constructiva, e pode haber un segundo, de alguna maneira, que é o que vai salir no telexornal. E eu só quixera engadir que eu si vexo ofensas máis. O límite, pregunta vostede onde está o límite. O límite está no respeto, e no respeto tanto á persoa como tamén á opinión política e á defensa política do adversario. Eu escoito bastantes máis barbaridades en moitos programas por parte de xornalistas que de políticos. Eu escoito en moitísimas tertulias bastantes ataques moitísimo máis persoais, porque no fondo é iso. Quizás os políticos tamén estamos deixando que os que fagan política non sexamos os políticos, senón que teñamos todos un acordo alrededor que sean os os hooligans de cada un de nós os que fagan e digan esas cousas que despois se nos atribuyen a nós. Tenemos una relación difícil con ustedes, ¿no? Los periodistas tenemos una relación difícil, muy cotidiana quizá, y a lo mejor efectivamente tenemos que hacer nosotros también un mea culpa. Las acusaciones han sido duras, aunque educadas, han sido duras ayer en la sesión de control de ayer en la Cámara Autonómica entre el presidente de la Xunta y los líderes de la oposición, a propósito del futuro accionariado de Nova Caixa Galicia Banco. Veamos si les parece lo que ha sucedido. Nova Caixa Galicia ya está constituida formalmente como banco. Finalmente, las antiguas Caixa Nova y Caixa Galicia no consiguieron fusionarse como una caja de ahorros independiente y tuvieron que recurrir a la figura de un banco para gestionar su negocio. Con la aparición de este banco aparece el temor por la pervivencia de la obra social que tradicionalmente llevaron a cabo Caixa Nova y Caixa Galicia en nuestra comunidad. Aparece el temor a que las cajas pierdan su galleguidad, resultando una progresiva disminución de esta obra social.
Para aplacar este temor es fundamental saber cuál será exactamente el peso de la caja de ahorros dentro del banco, ya que la obra social del futuro tendrá que subsistir con los dividendos que le correspondan a la caja por su participación en Nova Caixa Galicia Banco. El temor de la oposición y más concretamente del bloque nacionalista gallego es que la entrada de inversores foráneos pueda acabar con el carácter marcadamente gallego del nuevo banco. Acusan a la Xunta de vender el patrimonio gallego al mejor postor, sin garantizar el peso relativo de la caja de ahorros en el accionariado del banco. Non hai galeguidade nin de feito nin de jure, porque o relevante non é un domicilio social, que ademais pode cambiar en calquera momento. O relevante é a propiedade. E a propiedade, señor Feijóo, vostede sabe o ben, vai estar mayoritariamente, senón totalmente, en mans foráneas. Pero el presidente de la Xunta considera imprescindible la entrada de inversores privados en el nuevo banco para responder a las exigencias de recapitalización impuestas por el Banco de España. Sin embargo, confía en poder dar entrada a estos inversores extranjeros sin renunciar por ello a la galleguidad de las cajas. En este momento temos, no peor escenario posible, a mellor solución posible. Se a nova entidade apoia a Galicia, a Xunta estará coa nova entidade. Ese é o requisito. Mañana mismo, Nova Caixa Galicia recibirá una inyección del FROB de casi 2.500 millones de euros, que marcará el pistoletazo de salida para los inversores privados. También mañana el Banco de España fijará el valor de mercado del banco, decretando el precio de entrada de los inversores y descubriendo por fin el peso relativo que tendrá la entidad Nova Caixa Galicia dentro del banco del mismo nombre. Bien, señor García, ayer el presidente Feijóo fue muy tajante, ¿no?, al decir que la Xunta apoya a Nova Caixa Galicia Banco siempre y cuando Nova Caixa Galicia Banco apoye a Galicia, ¿no?, y que eso se note en una cláusula, al parecer por escrito incluso, ¿no? José Blanco hace una semana y media, en un gesto también muy mediático, ¿no?, dijo que había abierto una cuenta en esta nueva entidad porque confiaba en el proyecto de Castellano. ¿Usted, su partido, el Partido Socialista de Galicia, confía en que este nuevo banco respetará ese compromiso con Galicia? Bueno, se falamos de xestos, teño que confiar posto que teño a miña hipoteca con Nova Caixa, co cal maior compromiso, casi é o compromiso máis grande que teño en toda a miña vida con ninguén. O presidente da Xunta o que acaba de decir e que dixo onte é que se a nova entidade apoia a Galicia, a Xunta apoiará a nova entidade. É dicir, os galegos o que acaban de escoitar é que o presidente da Xunta de Galicia non sabe se a nova entidade vai apoiar a Galicia ou non vai apoiar a Galicia. Primeira cousa. Segunda, eu creo que temos que transmitir cal é a situación. Tiñamos unha situación onde tiñamos dúas caixas e aí sería volver a un debate que xa non ten sentido, pero bueno, que tiñamos dúas caixas en determinadas circunstancias, unhas mellores, outras peores, dependendo da óptica. Hoxe o que temos é o 15% dun banco, como moito. O 15% dun banco é o que temos. Cando no resto do Estado, coas mesmas leis, coas mesmas xurisdicción, coas mesmas normas, co mesmo proceso, co mesmo tempo incluso, pois non é así. Temos exemplos como é o de Bankia, onde as caixas teñen o 52% e segue habendo caixas, ou outro medianamente proxecto que podía ser equiparable, que é o de CaixaBank, onde as caixas posee o 80% dese banco. Por lo tanto, a política do señor Feijóo, a política da Xunta de Galicia, que agora dice que vai mirar, eu creía que ele estaba pilotando este proceso. Eu creía que ele, ademais, se dedicou casi un ano e pico a falar solo desto. Eu creía que non estábamos á expectativa a ver se a nova Caixa iba a axudar a Galicia ou non, se ese novo banco do que posuemos solo o 15%. Por certo, con todo a capital, o 85% do capital posto polo FROB, polo Estado. Esa é a situación que temos, e esta situación a pilotou, a conduceu, a dirixiu o señor Feijóo e esta Xunta de Galicia. Por lo tanto, non pode decir a ver que vai pasar. Quero decir, é a mesma, non? Vamos a ver, pues, independientemente de cal é o marco legal, que desde o noso punto de vista é certo que a reestructuración do sector financiero que pactaron o Partido Popular e o Partido Socialista a nivel de Estado
aboca ás caixas un proceso de privatización co que nós somos moi críticos, independentemente de cal sexa o marco legal, dependendo do que se faga desde cada goberno autonómico, a resultante pode ser unha ou outra. Por poñer un exemplo, estes días trascendeu de que por fin, e digo por fin, porque houve varias tentativas que fracasaran no seu momento e era unha demanda de amplos sectores da sociedade vasca, por fin as caixas vascas chegaron a un acordo para fusionarse. Pero que acontece? Que as bases dese acordo consisten en que se vai constituir un banco no que as caixas van ter propiedade de máis do 50% do seu capital social. Se estableceu como condición para ese proceso de fusión asegurar que ese banco fose propiedade mayoritaria das caixas, que o banco, polo tanto, tivese indiscutiblemente unha titularidade vasca e, ademais, que o accionista principal fosen as caixas de aforro, que son entidades de natureza social e de carácter semipúblico. E, en cambio, a resultante en Galiza é total e absolutamente contraria. Caixa Galicia vai ter o 15% dentro de Nova Caixa Galicia Banco. Polo que está trascendendo, se eso lle sumamos accionistas galegos, a participación ainda así vai ser claramente mayoritaria. A participación mayoritaria van a ostentar bancos e fondos de inversión foráneos. Pode firmar Nova Caixa Galicia Banco as cláusulas que queiran, pero unha entidade financiera, unha vez constituído o seu núcleo de capital, e unha vez que o núcleo de capital sexa foráneo, actúa en función dos intereses dos seus accionistas. E, polo tanto, se se perde a titularidade galega, se se privatiza... Tamén en el País Vasco, entiendo yo, ¿no? Efectivamente, pero que no País Vasco as caixas vascas van ser propietarias de máis do 50%, polo tanto van ter unha posición de dominio sobre o novo banco, o cal permite preservar o seu carácter vasco e permite neutralizar o perigo que temos en Galicia, e que Nova Caixa Galicia Banco se convirta nun banco comercial con un modus operandi equiparable a calquera outro banco que desatenda total e absolutamente o labor social que desempeñaban as caixas, e o que é máis grave, que deixe de ser un instrumento para financiar a economía productiva galega, para canalizar os seus investimentos e canalizar, en definitiva, o aforro dos galegos fora de Galicia. Se non hai unha participación mayoritaria das caixas nese novo banco que evite eso, ese é o proceso e o desencadenante lóxico. E con a estrutura de capital de Nova Caixa Galicia Banco estamos abocados a que eso este en mans privadas e ainda por riba foráneas. E, polo tanto, o destino do aforro dos galegos está en perigo. Posiblemente se destine a facer inversións fora de Galiza e esta entidade deixe de ser un instrumento útil para financiar a economía productiva galega. Señora Piñeiro, por favor. Ben, a min gustaríame comenzar decir ou que repetir, porque eu creo firmemente o que dixo onte o presidente da Xunta, que a mellor solución posible no peor escenario posible. Sí que sabemos todos o que pasou cas caixas dende o principio, e decía o representante socialista que se non está pilotando, mire, o presidente da Xunta de Galicia leva pilotando desde o primeiro día este proceso de fusión nun escenario que todos sabemos como é, cambiante e con problemas, nun escenario económico difícil. Había dúas caixas que todos sabíamos que estaban abocadas pois a padecer bastante, eran débiles ante esa etapa que se estaba a vivir. De aí fui cando se aprobou no Parlamento a Lei de Caixas Galegas votada conxuntamente polo Bloque Nacionalista Galego e polo Partido Popular, que estaban realmente preocupados e creían que esa era a solución mellor en aquel momento. Ben, hai que decir que en ese momento co único que se atopou a recién fusionada, digamos, as dúas entidades recién fusionadas, foi con atrancos postos, paus na roda, postos por un goberno central, que o primeiro que fixo foi recurrir ante o Constitucional esa lei de caixas que habíamos aprobado no Parlamento Galego. Ademais de recurrila, cambiou as reglas de xogo con un decreto que obligou, primeiro, a paralizar o recurso de inconstitucionalidade, foi o que obligou a paralizar aquel proceso de fusión que se estaba levando a cabo, paralizando incluso a escolleita dos representantes da Caixa, que non permitiu que ese proceso seguira adiante, rematado con un decreto que cambiou as reglas do xogo nun momento tan difícil como se estaba a pasar na nosa terra en todos os sitios,
e que nos estuvemos xogando sempre en contra. Que pasa? Que hai que adaptarse en cada momento ás circunstancias que viñeron dadas. A nós ninguén nos consultou para cambiar as reglas do xogo. O Partido Popular, a Xunta de Galicia, vamos a centrar na Xunta de Galicia, a Nova Caixa Galicia, ninguén lle consultou, nin ninguén contou con eles para cambiar unhas reglas de xogo que lle viñeron dadas. E adaptándose a esas reglas é donde tuvo que ir chegando a donde estamos, a mellor solución posible no peor escenario posible. Ligeramente, un minutito para cada uno, verdad? No, sí, simplemente por deixar, mírese o atranco que hoxe por hoxe o FROP é o 85% do capital da Nova Caixa, menudo atranco, se iso é un atranco, é dicir, o 85% do capital é o FROP. Vamos a ver, non tiñamos unha auditoría na que nos gastamos non sei cantos millóns de pesetas ou de euros e decía que este proceso que se levaba o señor Feijóo era o que había que facer, era solvente, galega e todo eso, onde están os resultados daquela auditoría que nos decía o que había que facer e agora non se fixo. Me fala vostede da situación, a situación era igual para todos e eu puxen antes dous exemplos de outros sitios donde co mesmo escenario, co mesmo cambio de decreto, co mesmo todo, temos un resultado distinto. Por algo será. E repito, o señor Feijóo di que non sabe se o novo banco vai estar comprometido con Galicia ou non. Señor Jorquera. Eu simplemente quería facer unha aclaración porque creo que é moi ilustrativa sobre se realmente se pilotou este proceso desde a Xunta de Galicia ou non. A representante do Partido Popular fixo alusión á Lei de Caixas aprobada no Parlamento Galego cos votos favorables do Grupo Popular e do Bloque Nacionalista Galego. Esa Lei de Caixas estaba orientada precisamente a preservar a galeguidade, a natureza social e o carácter semipúblico das caixas de aforro. E logo, efectivamente, quedou convertida en papel mollado porque se modificaron as reglas de xogo a través do último decreto de reestructuración ordenada do sector financiero. Cal é o problema? Que ese decreto foi convalidado no Congreso dos Diputados cos votos a favor do Grupo Popular e do Grupo Socialista, froito dun pacto entre o Grupo Popular e o Grupo Socialista. Por lo tanto, terá que ser o Grupo Popular quen responda das súas contradicións. E creo que eso, por si só, pon en evidencia como non houbo esa pilotaxe do proceso e como agora estamos abocados a perder un instrumento fundamental para a financiación da nosa economía. Bueno, veremos si les parece. Creo que seguiremos la próxima semana hablando de esto porque el plazo vence mañana, ¿no? Para ponerle precio en todo caso y veremos en las próximas semanas cuál es el recorrido que tiene Nova Caixa Galicia. Si les parece, vamos con la siguiente pregunta del espectador. Adelante, Marcos, por favor. Pues aquí seguimos dándole voz a otro de nuestros espectadores, Eduardo Sánchez, que se muestra conmocionado con el atentado que tuvo lugar esta semana contra la casa natal del expresidente de la Xunta, Manuel Fraga. Este espectador en concreto pregunta cómo es posible que se sigan produciendo este tipo de atentados, si se tienen identificadas a las organizaciones que han usado la violencia en el pasado, ¿por qué no se actúa contra ellas? No sé muy bien a quién puede ir dirigida esta pregunta, pero bueno, una pequeña valoración de... Creo que calquera de nos... Igual. Sí, penso que... Aí yo creo que tenemos unanimidade, ¿no? Supoño e penso, polo que vi estos días na prensa, pois que a postura de calquera destes grupos ven con palabras diferentes ou como queiras veñen a dar no mesmo. Non podemos deixar que os violentos entren en escenario ante unha confrontación política que ten que darse nos debates, nos mítins, na campaña dun xeito limpo e sosegado, e non podemos deixar entrar os violentos en este tema, en esta campaña. En este caso era contra a casa de don Manuel Fraga, membro do Partido Popular, pero creo que calquera nos opinaría o mesmo se fora como cando os ataques ás sedes do Partido Socialista ou como se tuvera acontecido calquera cousa ao Bloque Nacionalista Galego. Non podemos consentir que esta xente, estos violentos nos marquen o ritmo e nos marquen as axendas políticas de cara a estas eleccións. Sí, eu estou total e absolutamente de acordo, polo tanto, hai pouco que engadir. Simplemente se me ocorre unha reflexión a maiores. Nun momento onde hai síntomas, por moi cautos que haxa que ser, que posiblemente no País Vasco estemos asistindo ao principio do fin da lacra tremenda que representou o terrorismo, que en Galiza haxa
irresponsables utilizando unha palabra enormemente benévola, porque creo que as palabras tiñan que ser moito máis duras, que pretendan agora emular ese tipo de métodos introducindo a violencia na sociedade galega, pois o único que merece é a reprobación e a condena total e absoluta. Por o demais, dicir que coincido plenamente co manifestado pola representante do Partido Popular. Eu non creo que haxa moito máis que dicir, estas sinvergüenzas non poden, eu nin siquiera os métodos, é dicir, é un ataque, neste caso, a un senador, a unha persona do Partido Popular, pero sexa quen sexa, é dicir, non ten cabida no debate político, nin na confrontación entre partidos, nin absolutamente ningún tipo de discusión que poida haber violentos hoxe en día, non? Muy bien, pues pasamos al último tema de la noche. La polémica no es nada nueva y se plantea cada vez que hay elecciones y hay renovación de cargos. ¿Debe permitirse la acumulación de cargos públicos a un político? Estos son los datos. Una persona, un voto, está generalmente aceptado como norma de conducta democrática, pero un militante, un cargo, es más difícil de aceptar por los partidos políticos con opciones de gobierno en distintos ámbitos. El actual líder del PSDG, Manuel Vázquez, estableció este principio como norma de aplicación en su partido, precepto que está generando dificultades ya que se ven afectados demasiados intereses. El problema comenzó cuando en las últimas elecciones municipales el Partido Socialista recomendó a los diputados del Parlamento que querían acudir a los comicios que dejasen previamente los puestos que ocupaban. Según establece la Ley Electoral de Galicia, la incompatibilidad de puestos se da entre la alcaldía y el cargo de diputado, si bien los concejales pueden legalmente mantener sus puestos en los ayuntamientos aunque accedan al Pazo do Hórreo. Es únicamente dentro del Partido Socialista donde se recomienda y apoya la no acumulación de cargos en cualquiera de los supuestos. Ahora la polémica se reabre en la agrupación socialista de Vigo. La número 2 del partido en la ciudad viguesa, Carmela Silva, ha sido propuesta como cabeza de lista al Congreso por la provincia de Pontevedra para las próximas elecciones, pero no por ello quiere renunciar a su cargo de concejala. El alcalde de Vigo parece apoyar esta candidatura, mientras que Pachi Vázquez insiste en que nadie dentro de su formación va a compatibilizar cargos. Así, el secretario general del PSDG se está encontrando con problemas aparentemente derivados de su intención de clarificar una situación política que no es exclusiva del PSOE. En algún momento todos los partidos deberían abordar este debate como posible acreditación que demuestre que los cargos políticos no son mecanismos para conquistar el poder y mantenerse en él. Bueno, el caso de Vigo plantea un problema, no queremos entrar en la casuística de Vigo porque me temo que no es el momento para ese debate y que probablemente es un debate más interno, pero sí nos llamaba la atención porque plantea un tema que me parece interesante, es decir, la ley electoral en Galicia define la incompatibilidad entre un cargo de diputado en el Congreso o diputado en el Parlamento gallego con el de un alcalde. No así en el caso de los concejales, hay otras comunidades autónomas en que directamente no hay incompatibilidad alguna. Mi pregunta es, y sobre todo en estos tiempos que corren, ¿no?, donde los políticos a lo mejor están mal vistos, entre comillas, o esa acumulación de cargo en todo caso está mal vista, siempre cuando conlleve una remuneración económica. ¿Debería plantearse un reglamento general para todos? ¿Deberían establecerse incompatibilidades? ¿O bien se justifica plenamente que un concejal o que un alcalde pueda también ser diputado? Señor Jorquera, ¿cuál es la posición de...? Os estatutos do BNG prohíben que poida haber esa acumulación de cargos. E desde a miña experiencia como diputado no Congreso, dou fe de que no Congreso, se se ten vontade, se pode traballar moitísimo, hai moito traballo que facer, e o vexo dificilmente compatibilizable atender correctamente as responsabilidades de ser diputado con ser ao mesmo tempo, por poner un exemplo, membro dun goberno municipal. En absoluto quero inmiscuirme nos debates e nos procesos internos de outros partidos, pero creo que unha atención correcta á responsabilidade que unha persoa ten asignada pasa por non acumular máis dun cargo representativo ou máis dun cargo institucional. Ben, eu pareceme que
o que se ten que ter en conta máis que cargos, hai uns supostos nos que xa é legalmente incompatible pois acumular cargos, evidentemente o que non se poden acumular son, para o meu entender, se cadra soldos, tanto como despois eu estaba vendo, porque eu si en un momento dado estiven como concelleira no meu concello en Carnota e ao mesmo tempo de diputada aquí, que ao ser un concello pequeno non é o mesmo que si tuveras que facer a labor de alcalde que tal. En este caso estamos hablando de un concello importante. Importante. Entonces, eu no que creo é na valía das persoas, non me vou a meter eu tampouco, evidentemente, nun debate en este momento que é un debate interno que ten que solventar e que ten que arreglar o Partido Socialista. Eu simplemente lembro, permítanme que o faga algunha deputada socialista que tivo que abandonar a Cámara, a señora Mar Barcón, que para min era unha excepcional diputada, a pesar de ser, non hai por que ter medo, decía antes, de poder falar ben dos outros grupos, que me parecía que o estaba levando perfectamente a súa condición de concelleira, coa de diputada, pero xa che digo, sin ánimo de entrar en ninguna polémica, líbreme Dios de ser eu a que lle diga o Partido Socialista como ten que arreglar a súa casa. Nuestro planteamiento no era tanto el debate interno de cada partido y la norma interna, que evidentemente tienen la potestad de hacerlo, pero el planteamiento es necesario que se legisle para todos los colectivos políticos, es decir, ¿sería necesario que a lo mejor esa ley electoral ampliase esa incompatibilidad? Posiblemente, pero hai que diferenciar. Perdón que antes non puido falar, logo me gustaría comentar algo ao respecto. Non, é dicir, apartando o problema non, o Partido Socialista en Galicia resolveu ese problema, que digamos, ante o sentimento generalizado que como partido captábamos ademais e percebíamos da sociedade, que de alguna maneira eu creo que a sociedade o que pensa que ademais nestes momentos o que menos os políticos somos os primeiros que temos que dar exemplo e, por tanto, a compatibilidade e a acumulación de cargos eu creo que nestes momentos nunca, como ben decía Jorquera, eu creo que hai cargos e cando alguén se encomenda un traballo ten que dedicarse a ese traballo e máis tamén hai moita xente que quere participar en política e que quere traballar nun partido político, que quere estar nun ayuntamiento, que quere estar nun concello, que quere estar nun parlamento e, por tanto, non ten moito sentido esa acumulación. O Partido Socialista resolveu metendo nos seus estatutos e aprobando unha norma interna, por tanto, ese tema está resolto. Entonces, ¿qué pasa con Vigo? Bueno, ese tema está resolto no sentido de que todos os militantes van a cumplir as normas do partido como non pode ser de outra maneira. É dicir, eso non ten máis a la discusión que volvemos antes aos dos titulares. Ese tema, digamos, o Partido Socialista, unha vez que decideu aprobalo e poñelo nos seus estatutos, dáse por resolto. máis alá de que haxa certas, sempre que de alguma maneira se pon unha norma, ademais unha norma, como ben se decía, onde é restrictiva e onde eu, como secretario de Organización, teño que agradecer a xenerosidade daqueles compañeiros que xa o fixeron, porque eu sei que en moitos casos foi renuncias importantes, tanto a nivel personal tamén como a nivel partido. E vostede falaba de ampliálo, que o debate de verdad, se de alguma maneira isto se debería facer por lei. Eu creo que para facelo por lei o primeiro que teríamos que estar é de acordo dos políticos. Baixo óptica do Partido Socialista, baixo óptica do Partido Socialista en Galicia, sen dúbida, tiñamos que camiñar hacia aí. E tiñamos que se queremos axudar a que os cidadáns nos vexan como algo máis cercanos, algo máis normais, algo máis, de alguna maneira, donde a política entre xente, saia xente, veña outra xente, deixe de... É dicir, e toda esa renovación e que toda esa que sempre todos decimos, a hora de facelo un pouco práctico, hai que dar pasos, e este é un paso nese sentido. Muy bien. Señor Forquera, usted quería decir algo máis. Eu ia apuntar algo na mesma dirección que o representante do Partido Socialista, que é Pablo García, simplemente facer un matiz. Creo que habería que avanzar nunha legislación dese tipo que contemplase tamén excepcións que son lóxicas. E refírome, por poñer un exemplo, o Senado, tendo en conta o seu carácter de Cámara Territorial, outra cousa é se que as súas funcións actuais realmente o está cumplindo ou non, tendo en conta que hai senadores de designación autonómica, non todos os senadores son eleitos en sufragio universal, pois o mellor, nese caso, pode ser lóxico admitir que se compatibiliza a condición de diputado nun Parlamento autonómico que a de senador. Pero, en todo caso, habería que establecer as excepcións cando o sentido común di
permite que non só é negativo, sino que é bo que se compatibilicen ambas funcións para responder realmente a responsabilidade asignada, que neste caso é representar os intereses dun territorio na medida en que eres designado polo Parlamento dese territorio para estar nesa Cámara de Representación Territorial. Pero noutros supostos... Como se fai que eu son senador de Segregación Autonómica e solo incidir, porque creo que é importante o que ele está dicindo, como se fai na maioría de parlamentos españoles. Efectivamente, en Galicia non se fai así, pero na maioría das outras cámaras autonómicas sí que se fai así. Pero na maioría dos supostos creo que habería que ir a unha regulación na dirección que ela apuntaba. Eu, se me permiten, solo engadir que é un debate que habería que retomar probablemente entre todos. O que eu engadiría, e quería deixar así un fleco solto tamén, que decía o compañeiro Pablo, de darlle oportunidade a máis xente que este interesada en política, que si hai xente de moita valía, diría algo máis, tender a esa abandonar esa profesionalización que se está producindo ás veces en algúns ámbitos na política, en este caso. Eu diría máis, sobre todo, xa ao mellor falando da miña experiencia, ninguén debería acceder a un cargo de diputado, sea nacional, sea autonómico ou un senador, sin ter pasado. Eu penso que debería ser imprescindible que todos tiveramos pasado pola escola que supón o municipalismo, por un escaño municipal, sexa na oposición, sexa no goberno, porque é a forma de estar máis cerca dos ciudadanos, é a forma de empezar a entender o que quere a xente para despois, chegado un momento, poder trasladalo a outro ámbito que ten outras competencias para legislar e para seguramente que los ciudadanos en este momento seguramente que lo agradecerían, una propuesta de esas características, ¿no? Que tiene en cuenta sobre todo la cercanía con las preocupaciones de la gente de la calle. Nos queda poco tiempo, solo 10 minutitos de programa. Si le damos paso, si les parece, a la última pregunta del espectador. Marcos. Procedamos pues a terminar por hoy con las preguntas de los telespectadores, pero antes me gustaría recordarle a la audiencia que pueden enviar sus propias preguntas al correo electrónico galiciaopina@populartv.net. Dicho esto, cerramos por hoy con una pregunta de Silvia Portela que hace referencia al plante de Bildu a los príncipes de Asturias. Como saben, el Partido Vasco no acudió a la inauguración de una facultad gastronómica en San Sebastián para no coincidir con los príncipes de Asturias. Pues bien, esta espectadora quiere saber su opinión acerca de este desplante. ¿Les parece una decisión coherente ideológicamente o una falta de respeto en toda regla? Señor Jorquera, ¿a usted qué le ha parecido? ¿No? El argumento de los dirigentes de Bildu era, si mal no recuerdo, que los príncipes simbolizaban la negación del pueblo vasco, ¿no? ¿Usted comparte ese gesto? Que a Bildu o que hai que exixirlle que lle diga claramente a ETA que ten que anunciar xa o seu fin, que ten que disolverse como organización terrorista. Creo que eso é o que hai que demandar a Bildu. Logo que Bildu, a través dun xesto, como é non asistir a un acto institucional, pretenda deixar patente a súa distancia con respecto á monarquía ou a súa distancia con respecto ao que pode representar a Casa Real, é unha maneira de exteriorizar unha discrepancia política que se pode estar de acordo ou non, pero non trascende do simbólico, non trascende do xestual. Por lo tanto, insisto, creo que eso non debe ser motivo de preocupación. O motivo de preocupación é instar a Bildu a que exerza a influencia política que ten para que ETA dé o paso definitivo de disolverse, de desaparecer da escena no País Vasco e no Estado español. E outro, insisto, é simplemente a exteriorización dunha discrepancia política que nese sentido me merece todo o respeto. Señora Piñeiro. Eu, como non pode ser de outra forma, pareceme un xesto grave dos representantes lexidos, que xa sería entrar en outra discusión se deberían ou non deberían ter sido no seu día elexidos como representantes do pobo. Pareceme tamén que o que ten que facer Bildu en este momento é dedicarse a esa labor de lograr que no País Vasco se asente dunha vez por todas unhas bases firmes para conseguir a paz, de unhas bases que fagan que o País Vasco
poda vivir como vivimos ou como intentamos vivir no resto das comunidades autónomas, sin medo, sin ataques e sin ETA, que faga, sumome tamén un pouco o que decía o señor Jorquera, de puente si ten que facelo, porque evidentemente eles están cercanos á banda terrorista, de que abandonen dunha vez por todas as armas, que é o que teñen que facer e deixar que o País Vasco viva en paz e que se podan elexir democráticamente a todos os seus representantes. Su partido como valora el gesto de Bildu? Eu coincido plenamente coa parte de que todos debemos de alguna maneira empuxar, e Bildu ten un papel fundamental para que anunciar, ou para que ese, como ben decía, se decía antes, principio do fin chegue canto antes, e aí é o seu principal labor. Pero, bueno, eu vou a ser máis. Eu creo que o sistema democrático, o sistema do que nos demos, foi respetuoso con, e hasta tan respetuoso, ou é tan respetuoso que, de alguna maneira, bueno, non sendo o sistema, senón o Poder Judicial, que é quen lle corresponde, que permitiu e que gracias a este sistema que todos nos demos, Bildu está nas institucións. E, por tanto, Bildu debería ser exactamente igual de respetuosa coas institucións, con todas as institucións. Incluída a Casa Real. Con todas as institucións. Exactamente que todas as institucións están sendo, e todos os poder, o Poder Judicial, todos son, e independentemente de que non pensemos para nada como a Bildu, gracias a iso Bildu hoxe está aí. E, polo tanto, eu creo que é algo tamén reprochable que, igual que a calquera de nós, eu hoxe cando estou aquí non estou como Pablo, estou representando a un partido político, a unhas siglas, a unhos militantes e a unhos electores, pois eu creo que tiña que ter máis altura de miras. E repito, a mesma reciprocidade, porque se todos fóramos esas posturas intolerantes, seguramente Bildu hoxe non estaría nas institucións. Bien, señores, nos queda poco tiempo. Le damos paso, si les parece, a nuestra sección La Calle Opina. Estos son los testimonios que hemos recogido esta semana en nuestras calles. El Congreso y el Senado han hecho público el patrimonio de sus integrantes, y si no hay cambio de opinión de última hora, también lo acabarán haciendo los miembros de la Xunta y del Parlamento gallego. Una medida de transparencia que por lo general gusta bastante a los ciudadanos. Me parece muy bien y algo más. Todo que sea transparencia, sobre todo nos políticos que non suele ser, es mellor, non? Pareceme unha norma perfecta, unha medida perfecta para demostrar a honradez dos políticos, que supoño que tamén a terán. Me parece bien que se publique el de todo el mundo, que sean documentos públicos, porque para eso está el registro. Debían declarar o que teñen, para que todos superamos o que rouban cando se alargan. De todas formas, no basta con hacer públicos los datos patrimoniales de los políticos, también hay que convencer a los ciudadanos de su veracidad. Sí, o que pasa é que teñen que declarar a verdad, que eu creo que non declaran a verdad, que teñen máis. Total, publican lo que le da la gana, que lo que detienen no lo saben ellos, no lo sabemos nosotros, ni más ni menos. Un engaño, porque los patrimonios que presentan no son reales la mayor parte de los casos. Porque van a declarar lo que quieran, lo que no quieran no lo declaran, así que no me interesa nada. Temos que creer os datos que nos dan porque supoñemos que son xente honrada, para eso se presentaron a políticos. La mayoría de los encuestados desconfía de los datos publicados. Lo toman como una respuesta a los casos de corrupción, un intento de lavar la imagen de los políticos. Creo que van por iso, non? Porque ten que dar unha imaxe de transparencia para que nós con nosos votos podamos confiar neles, non? A xente, a percepción que ten, ya que temos, é que realmente se manexa diñeiro por detrás. Pues porque como hicieron las cosas muy mal, la gente cree que son más corruptos de lo que son. Y hay algunos corruptos, la mayoría de ellos son seguramente inútiles, pero nada más. En todo caso, se trata de un tema que interesa a la mayoría. Muchos mirarán con interés si finalmente se publica el patrimonio de los políticos gallegos. En general, la opinión de la ciudadanía es positiva con respecto a la medida del Congreso y del Senado. Entiendo que también en Galicia inminentemente se harán públicas los datos de patrimonio de los senadores, de los diputados, ¿no es así? Bueno, eu creo que é unha medida máis, non é nin algo que de alguna maneira sexa unha máxima, pero eu creo que é unha medida máis. É un gesto, non? É un gesto máis, é un gesto máis, é un... Ahora, o que se dice, bueno, isto vai servir de alguna maneira para... Pois non o sei, é unha medida máis, eu repito que non é negativo. É verdad que eu
vou a falar a nivel personal, o ver pois a miña hipoteca ali, canto debía, canto pagaba, se produce certa sensación de pudor, non? De dicir, canto ten vostede na conta e o coche que matricula é, pero, bueno, tamén supoño unha cuestión de costume, eu creo que sí que hai que fiscalizar, está ben que se fiscalice de alguna maneira, como os políticos, bueno, pois entran en política e saen, e, polo tanto, que transparencia teñen, pero nos sentimos, e en eso tamén o mellor un pouco dicindo, pero alguén pode prexulgar que eu podo, como podo facer, eu non teño ninguna posibilidade de... Como se estaban dando as opinións da calle que ademais decían, o sea, que o publiquen, que total van a mentir, quero decir, é máis alá dun xesto e que non sei se se vai a quedar en algo máis, porque como, bueno, sabemos que nos facemos unha declaración de bens en canto entramos no Parlamento, eu penso que está ali a disposición daqueles órganos, daquela xente que o pudera solicitar nun momento dado que houbera calquer problema, e que máis ben o que se debería controlarse cadra é a diferencia de cando se entra a cando se sae. De todas formas, non é que a medida vai a servir moito máis alá do que decíamos de un xesto, pero que non hai ningún problema tampouco a hora de sentarnos a falar o tema de que, bueno, estarse tratando, me parece en este momento, donde corresponde que na mesa do Parlamento de Galicia, donde os portavoces están aportando cada un a súa visión do asunto, non hai ningún inconvinte. Yo creo que la ciudadanía de todas maneras lo agradece. Señores, señoras, no tenemos ya más tiempo, se nos acaba. Señor García, muchas gracias por sus aportaciones, sus reflexiones. Señora Piñeiro, espero que venga en otras ocasiones, y señor Jorquera, como siempre, muchísimas gracias. Y a ustedes, por favor, no se vayan, porque volvemos en un par de minutos con más debate, con otros puntos de vista y otros tertulianos. Hasta ahora mismo.